Ourense a agua cumpre e cumplirá estrictamente o que marca este Real Decreto. En ningún momento, e iso teño que dicilo con toda a claridade do mundo, en ningún momento houve ningún tipo de incumprimento. Por lo tanto, garantizamos absolutamente a calidade de agua que estamos suministrando aos nosos ciudadanos de Ourense. A partir de desaparición dese piso de dolor, que é un parámetro moi cualitativo e non cuantitativo da agua, que non ten ningún componente en absoluto nocivo, e que nós, a partir de que aparece eso, en combinación coa Consellería de Medio Ambiente, planificamos un plan de traballo para minimizar e eliminar este componente. Esos episodios de olor se transforman en episodios puntuais a medida que se vai facendo a purga da rede, e temos que garantizar que durante toda a rede existe cloro residual. E ese olor, pero eso é habitual aquí en Granada, en Xinzo e en Madrid, onde sea, é igual. O sea, isto é unha garantía realmente de que existe unha desinfección absoluta da agua. A agua é incolora e non é insípida, vale, nos enseñaron a todos de pequenos no colexio, pero non cabe duda que a agua necesita elementos químicos para o seu tratamento, e, bueno, pues pode ter lugar de que un momento determinado teña certo sabor. A agua que se está suministrando non solamente cumple os parámetros, os cumple holgadamente, e é unha agua de calidad. Porque nos importa el medio ambiente. Porque queremos evitar el calentamiento global. Porque apostamos por un desarrollo sostenible. Porque luchamos contra la desertización. Gaélica Solar es una empresa joven y competitiva. Porque nos importas.